as preguntas que todos nos estamos facendo, é que tería sucedido se mantuvéramos os socialistas no goberno nos últimos 4 anos? Que tería sido de Galicia e de España se non cambiáramos o goberno no ano 2011? Que tería sido nos pasados anos se o Partido Popular non tuvera unha maioría estable para gobernar as institucións? Amigos, que tería sucedido se en Galicia e en España houbera o desgoberno que houbo durante o bipartito? Que tería sucedido durante estos anos de recesión económica se a política económica estuvera o fronte o señor Rodríguez Zapatero? Que tería sucedido? Que tería sucedido se durante estos anos non solamente tuvéramos o bipartito, que xa o sufrimos? Agora son os mesmos, pero máis divididos. Agora xa non é o PSOE e o BNG. Agora é o PSOE, é Izquierda Unida, é Podemos, é Mareas, é Anova, é AGE. Xa non sabemos exactamente, queridos amigos, canta xente pode entrar nos concellos para desgobernar os concellos. E por eso, amigos, agora é lógico que nos preguntemos todo isto e que nos preguntemos tamén que ocorrería se os nacionalistas gobernaran en Galicia. Pois estaríamos hablando exactamente do mesmo que falan en Cataluña, de facer referéndums, de ter moneda propia, de irnos de España, non sei adonde, e de decir que non somos españóis, non sei o que seremos. E por eso, amigos, esas son as preguntas que hai que facer e as preguntas que hai que respostar. Amigos, e que tería sido de Galicia se houbera gobernado un partido que considera a Chávez e a Maduro os exemplos a seguir? Que tería sido? Pois se o queren saber, podemos falar coa Irmandade Galega de Caracas, onde 40.000 galegos non teñen alimentos nos supermercados, non teñen material nos hospitais, non teñen medicinas nas farmacias. E por iso, o señor que veu onte a Coruña a falar de Hugo Chávez e o señor Maduro, un pouco de respeto a Galicia, que non somos parvos, que sabemos perfectamente o que está ocurrindo en Venezuela e o que non queremos que ocurra en Galicia. Amigos, que non poden sentarse. Gracias el resto por esta... O próximo 24 de maio. Amigos, o 24 do futuro de Sala. Non... E, por lo tanto, aquí, querido Ernesto, toda a xente de Sala, todos os veciños de Sala. Galicia recuperou unha liña ascendente na creación de emprego, na creación de riqueza, e, sin dúbida, Ernesto, o deber cumplido mereceu a pena, e por eso, Ernesto, estamos agradecidos. Ayuntamiento con un edificio administrativo cerrado para poner el tema a la mesa. Por lo tanto, estoy muy orgulloso. Hemos pagado a nuestros deudores. Hemos pagado. Porque hemos sido.